especialmente a familia López Calo, que hoxe nos acompaña aquí casi ao completo. Hoxe é o Día das Letras Galegas, el 13 de maio, e sempre temos un acto conmemorativo. Este ano, pois, é diferente por unha sola razón. Temos celebracións durante todo o mes das letras galegas por diferentes actos de animación de lectura, de talleres de poesía, un acto que vai haber esta semana, pois non sabemos ainda se o venres o sábado, pero como se celebran os 15 anos de que actuou por primeira vez a banda de música de Lousame, eleva o nome do padre López Calo. Creo que a banda, o concello, todos os veciños de Lousame debíamos de unha homenaxe que faremos con posterioridade a esta e de outra forma, pero queríamos xa empezar por algo, e vamos a empezar por esta modesta homenaxe en que imos a ver as súas biografías e a importancia que a labor deste home ten na cultura, na musicoloxía a nivel galego, nacional e internacional. Moitas veces cometemos o erro de non valorar as cousas que temos ao noso redor, as que temos máis próximas. Entonces, imos a empezar hoxe con o noso primeiro recoñecemento, que será o primeiro de outros que imos facer. Creo que unha das persoas que foi a que quixo que levase o nome do padre López Calo a banda, creo que foi outro músico que nós queremos moitísimo e tampouco que non nos pode acompañar, pero que está por aquí pululando, que era Prudencio Romo, e que sempre me dicía, e que o padre, tendes aí Miracón unha eminencia, tiñedes que ir ali a xunto dele, sempre o decía. É unha pena que hoxe ele non este aquí, con César, comigo, para facer a presentación xa con rigor, porque coñecementos de música tiña a outro nivel, non o do padre López Calo, pero amaba a música. Ahora que coñezo un pouco o padre López Calo, que se me deixa o penso coñecer máis, son dúas persoas generosas que fan as cousas e non lle dan importancia, que iso é xente en realidade importante, que fai unhas cousas que nos parecen a Fernando e a mí, o director da banda, que estivemos ali visitando non sei o que facer diario, e vemos toda a maravilla que ten ali, todo o traballo de tanto tempo, que nos quedamos, nos sentíamos, íbamos falando pola Praza de Abastos de Santiago, e íbamos dicindo, irmá, que pequeniños nos sentimos, non somos nada, o que tal fai esta xente, todo o que traballa, o que sabe. Eu quería rendirlle un aplauso importante antes de empezar xa o acto. Quero disculpar o iniciar este acto sin a presencia do alcalde, porque tiña outro acto, vais a incorporar durante o transcurso dele e todo seguirá con normalidade. Non vou a falar da biografía, porque vamos a ver aquí, vou a pedir perdón antes de empezar por as incorreccións ou inconcrecións que poda haber en algún dos datos. Non sei que hai algún porque xo vi e me molesta especialmente, pero é inevitable ás veces. Outra vez seguro que facemos mellor. A nivel técnico, pois está feito ca nosa cámara, con Natalia estuvo aí do apoio técnico e espero que vos guste. César, que é o presidente da banda, vos vai dirixir agora tamén unhas palabras, porque o homenaxe parteu da Asociación Cultural que Prudencio Romo e a banda de música de Lousame e o Concello. Por iso tamén quero que teña un protagonismo importante e que representa a cada un e todos os músicos da banda. César. Bueno, boas tardes a todos. Benvidos a esta homenaxe ao padre López Calo e máis o Festival de Bandas de Música de Porto Bravo, que, bueno, de Lousame, que se celebra en Porto Bravo, que teremos despois de rematar este acto de homenaxe aquí. Acto que coincide co Día das Letras Galegas por varios motivos. Pois, como ben dixo Teresa, porque fai 15 anos que a banda de Lousame do seu primeiro concerto e parecíamos pois unha boa ocasión neste momento para rendirlle homenaxe a unha figura que pois, no seu momento foi importante na constitución da banda, porque en principio cando se creou a banda polo ano 96, pois Prudencio tuvo a idea de chamar a Escola de Música López Calo e a banda de música López Calo.
Por outra parte tamén, porque queríamos darlle continuidade a unha actividade que empezamos no ano pasado, que foi a celebración dun festival de bandas aquí en Porto Bravo. Como sabedes todos os veciños de Lousame, levamos xa uns cuantos anos que organizamos un encontro de bandas no verán, que se fai no campo de festa de San Roquinho, que este ano será o 28 de agosto, no que se lle fai homenaxe a Prudencio Romo. Pero o ano pasado pois empezamos tamén coa celebración de outro encontro de bandas na outra parte do concello, neste caso aquí na parroquia de Lousame, no lugar de Porto Bravo. E como o ano pasado se non moi ben, pois este ano decidimos facelo. E como nós somos moi traballadores, creo que se somos traballadores demais, facemos moitas actividades, pois imos facer unha actividade máis, que é a de celebrar outro festival de bandas. Non creo que haxe moitas bandas en Galicia que fagan 2 festivales de bandas. Nós facemos 2, e ao mellor para o ano que ven facemos 3. Bien, entón decidimos eso, darlle continuidade ao encontro de bandas de Porto Bravo, e non solamente facer unha xuntanza de bandas, senón aproveitar para homenaxear algo. O ano pasado homenaxeamos os que foron músicos da banda de Lousame, e este ano homenaxeamos a unha persona que, aínda que non naceu no noso concello, sí que está moi vinculada ao noso concello, porque pasou aquí moitos anos da súa vida, e ven por aquí moitas veces, e ten por aquí moita familia, e síntese moi vinculado ao concello de Lousame. E, ademais, pois eso, tamén damos a coñecer a todo o público a figura dunha persoa que, ao mellor, como dicía Teresa, aquí entre nós non é moi coñecido, non nos damos con todo o que temos, pero que é un das grandes personalidades da música, diría eu, a nivel español, do estudio da música. Eu, cando a semana pasada estuve redactando unha noticia para publicar nos periódicos, además para publicar en internet, Fernando pasoume a biografía do señor López Calo, que eu sabía que era importante, pero non sabía que era tanto. Cando li todas as súas condecoracións, todos os seus estudios, publicacións, libros escritos, os seus encontros con personalidades moi importantes, é dicir, que temos aquí unha persona que é moi importante, e que debemos de recoñecela, e que é un orgullo para nós, para os veciños de Lousame, sobre todo para a banda de música, pois que se nos vincule con unha figura tan importante a nivel musical como é o padre López Calo. Xuntamente, ademais, con outra figura importantísima que co paso do tempo tamén se lle dará o valor que ten na música, que é Prudencio Romo. É dicir, mirade o nivel que temos, que agora temos que buscar a forma de meter no nombre da banda os dous. A Prudencio Romo, que, coñecido por todos, é que é un dos músicos máis importantes de Galicia do século XX, e o padre López Calo, que é tamén un dos estudiosos da música, ou persoas vinculadas á música, e que coñecen moitísimo da música tamén a nivel español. Por lo tanto, pois eso, espero que este homenaxe que sea do agrado de todos os que estades aquí, que o festival de bandas que celebraremos despois tamén lles guste, e iso, que dende a banda de música, sempre co apoio do Concello, seguiremos organizando diversas actividades. Para o ano que ven xa temos pensado outra. Para o ano que ven, xa estuvemos comentando de facerlle unha homenaxe tamén ademais, así aproveitamos para reivindicar figuras da cultura galega, ademais aproveitando que hoxe estamos no Día das Letras Galegas, e que, como todos sabedes, este ano o Día das Letras Galegas dedícaselle a Los Pereiro, que é un poeta, pero un pouco aquí na banda de Lousame creemos tamén que debe de ser un día así como da cultura galega, non? Entón, neste concello reivindicamos a cultura galega, pero ademais a cultura galega feita por xente daqui de Lousame, como é o pai López Calo, ou como, para o ano que ven, temos pensado facerlle unha homenaxe a unha banda histórica como aquí neste concello, que foi a banda de Camboño, que alá polos anos 20 do século pasado,
creo que gañou un premio un certamen de bandas en Santiago de Compostela. O sea que, reivindicando a cultura, e quedamos máis cousas por reivindicar, por suposto, tamén está o cura de Fruíme, Cernadas de Castro, e moitas figuras culturais en este concello que, pese a ser pequeno en número de habitantes, ou non moi grande, pois sí que ten moita cultura. Entón, eso, moitas gracias a todos pola asistencia, gracias outra vez ao Padre López Calo, para o que de novo volvo a pedir un aplauso e gracias pola súa colaboración e por todo o desinterese que mostrou en toda a organización desta homenaxe, e esperemos que por unha parte que é unha homenaxe que nos sala ben, que nos vai salir, e que lles guste esta actividade. Moitas gracias.